O novo mapa de liñas de transporte, o que lles podo adiantar, o que ya adiantei, informei a FEGAM, aos concellos, a todos os concellos nas Comisión de Transporte Metropolitano que tuven oportunidade, tamén as AMPAs, tamén a todas as federacións de transporte, que serán contratos zonais, non serán liñas individuais, senón contratos zonais para aproveitar sinerxias e tamén para unha xestión máis racionalizada do transporte. Tamén apostaremos pola integración parcial do transporte escolar e o transporte xeral de viaxeiros en determinadas zonas, porque o vemos como unha oportunidade, e, desde logo, será priorizando as necesidades do alumnado. Someterase a información pública o próximo día 30 e iniciaremos, desde logo, os novos contratos con maior cobertura para este mes de agosto. Para algún dato, multiplicaremos casi por 4 a población beneficiada, por exemplo, en Terrachá, entre Lugo e Terrachá, para dar maior servicio de transporte. Polo tanto, eu remato xa, planificación clara, folla de ruta clara, cronograma claro para adecuar o transporte público ás necesidades reais dos galegos, traballo intenso, xestión para un transporte máis atractivo, máis útil, máis eficiente tamén dende o punto de vista medioambiental e, dende logo, levar autobús ali onde sexa preciso, a hora que sexa preciso, non queremos autobuses en viaxeiros e viaxeiros en autobuses.